Hola, meu nome é Raquel Quintanilla, vivo aquí en Chantada desde fai uns anos, a miña familia é de Requeixo. Teño 42 anos, son auxiliar administrativa e traballo para aquí para unha empresa local. Por que estuve por Chantada? Pois é moi fácil, porque penso que é un partido que loita moitísimo polo benestar do povo, porque as cousas cambien, que creo que é moi necesario que moitísimas cousas cambien a nivel político, a nivel infraestructuras. Unha das cousas que máis refliten a forza deste equipo é o moitísimo que queremos axudar a xente maior, a que haya unha mellor política social coa xente maior aquí en Chantada, que mellore moito a calidad do sistema de como hai que cuidar a xente maior. Penso que é unha cosa que podemos loitar por ela e se vos nos axudades, pois perfecto. Gracias.